meus amigos, vou falar hoxe de cousas incompatibles. Mirade, vou vos poñer un exemplo moi clariño. Vos, seguro que todos vos tedes abuelas ou abuelos. As abuelas máis aos abuelos gustais moito calcetar. Bueno, e se cadra vos gusta pola música heavy. Oixe, e colles, e tes a tua abueliña ali, calceta que calceta, calceta que calceta, calceta que calceta ali tranquilamente. E ti colles, vas á tua habitación, meteslle volumen á minicadena a tope. E metes ali un CD, por exemplo, pois Judas Priest, ou Marilyn Manson, ou Iron Maiden, ou estes mesmos, ou a CDC, ou que enseña. Oiche, tua abuela se cadra subir a tensión un pouquiño, acelerarse o pulso, acelerarse o corazón, se cadra hai que arrincar con ela por urgencias do contado. Hai que ter ollo con iso, son cousas incompatibles. Outra cousiña incompatible. Moita xente gusta ir á playa polo bravo. E hai xente que, de paso que vai á playa, come na playa. Leva a comidiña, leva unha tortilliña que preparou na casa, leva os seus choriciños, o seu viño, poñen un mantel ali, bueno, danse un bañiño, vols pa ali, ponde te lo pini, entrache a fame, meteslle aquel alimento, aquela tortilliña, préstache a Dios. Aquilo préstache a Dios. Pero hai alimentos que, oixe, non son moi compatibles coa playa. Por exemplo, e menos cunha playa nudista. Vos poñer un exemplo. Levas, por exemplo, polvorós para a playa. Oixe, estás ali na toalla comendo nos teus polvorós. E por diante estánche circulando aquela xente en pelotilla. Circula. Home, se te ven, queda feo, Oixe, queda feo. Hombre, polvorós así na playa nudista. E despois hai cousas incompatibles que son así como moi físicas, como inmediatas. Por exemplo, eu agora mesmo estou facendo este monólogo, cara para vos, así, tal. E de repente, sona o móvil. Con esos sonidos raros que teñen os móviles. Cuá, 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 perrín, perrín, chinga, chinga, poni, vai... Esos sonidos raros que teñen. Miña mãe, chamada entrante, mamá, que fago? Eu se de repente vos digo agora mesmo, cuá, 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 vai vos sentar como ao carallo, e desme mandar a tomar por aquel sitio. Se collo e sigo grabando, e non lle collo a chamada a miña mãe, vai dicir, pero onde carallo, a que anda este fillo meu, onde carallo anda? Quedas mal de todas, quedas mal de todas, son cousas incompatibles, hai que ter cuidadinho con eso. E con estes exemplos, para que vos fagades unha idea do que é incompatible co que non, deixo vos por hoxe. E agora sí que vos fago o cuá, cuá, cuá. Cuá, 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 cuá.